áncora é un obxecto que serve para atracar os barcos. Buxaina é un xoguete que roda coa axuda dunha corda. Cataventos, trozo de metal que xira seguindo o vento. Dorna é como unha barca pequena. Esquío, animal pequeno, peludo e adorable. Folerpa é como un copo de neve. Garabata é unha tira de tea que poñen os homes no pescozo. Orre é como unha casa de pedra pequena onde se mete dentro o millo ou a espiga. Illo, terreo onde hai moitas pedras e nace auga. Luxicú é un insecto que voa e ten anéis que dan luz. Maruxía é un mar moi forte tras unha tormenta. Nocello é unha parte do corpo que está entre o pé e a perna. Ñandú, especie de avestruz que corre moi rápido e vive en América. Orballo é unha chuvia moi miúda que nin sequera se nota. Pavavento é un xoguete con forma triangular e ten cola. Quebracabezas, xogo composto por unha serie de pezas que hai que combinar para facer unha figura. Rula é un paxaro gris con rayas negras no pescozo. Sapoconcho é un reptil con cuncha ovíparo, é unha especie de tartaruga. Tixola é un obxecto que serve para fritir a comida. Úbula é unha bola de carne que colga do padal. Boa niña é un insecto con cores viva, vermello e negro. Xeringa é un tubo oco no que os médicos meten un medicamento para as persoas. Zamburiña, molusco comestible típico de Galicia.